Iniciamos o pleno extraordinario no que o Grupo Municipal do Unidad en defensa da sanidade pública do Concello de Soutomaior. Bos días a todas e a todos. Estamos aquí novamente a tratar un tema dunha moción que é un tema recorrente, un tema que xa tratamos aquí, mais a actitude do goberno local do Partido Popular obrigounos a ter que convocar novamente este pleno extraordinario. Un pleno extraordinario que a vida conta de importancia que ten para a veciñanza, estamos falando nada máis e nada menos que a sanidade. A nós non nos queda outra que agradecerlle ao goberno local que convoquen este pleno a unha hora na que a veciñanza poida participar, poida estar presente, poida asistir, a unha hora na que a xente pode participar políticamente porque non teñen fillos, non teñen que facer a comida, non teñen que conciliar a súa vida laboral coa súa vida profesional. É dicir, un exemplo deste goberno local, novamente, o que tristemente xa nos ten desafeitos, pois de participación e de respecto pola veciñanza. Eu simplemente quero dicir que, por máis que tratedes de empregar estrategias, subterfuxios deste tipo, se a vosa intención é desgastar, é tratar de incordiar, tratar de dificultar e de atacar no persoal, como xa dixemos aquí e como ademais tristemente estamos comprobando, batedes enfermo. Batedes enfermo. O único que estades a facer é a calificarvos vos mesmos, a calificarvos como persoas que non tendes o mínimo respeto nin pola democracia, nin o mínimo respeto pois pola participación da veciñanza. É curioso que veñamos aquí, precisamente, convocados novamente a un pleno, a unha do mediodía, cando, e isto creo que é importante que se saiba, o propio alcalde dixo hai escasamente un mes que, claro, que iso de convocar os plenos a unha do mediodía, pois é un acordo plenario. E os acordos plenarios hai que respectalos, a que sí? A que hai que respetar os acordos plenarios? Pero, curiosamente, estamos aquí despois de que o alcalde e o grupo de goberno do Partido Popular se lle encha a boca falando de respetar os acordos plenarios, estamos aquí precisamente porque non se cumpriron os acordos plenarios. Porque non se cumpriron os acordos plenarios, ademais, nun tema tan importante e tan sensível para a veciñanza como é a defensa da sanidade pública no noso concello. Parece que o grupo de goberno do Partido Popular non lle interesa que a xente se entere do que está a acontecer con a sanidade pública. Non lle interesa que a xente participa, que a xente pode asistir aos plenos, que a xente vos poida mirar aos ollos no propio pleno e dicir o que teña que dicir. Chámase democracia. Chámase democracia. Mais, cando o trato que se dá dentro do grupo de goberno os propios representantes dos veciños é este, cal vai ser o que se lle dá aos propios veciños? Tristemente, o esperable. Insisto, alegando que estamos aquí a unha do mediodía por mandato dun pleno, é irónico, verdad? Resulta que timos que vir aquí precisamente porque o PP non cumpriu os mandatos do pleno. Agustín Reguera e o Partido Popular están desprezando a esta institución. Están desprezando os veciños e veciñas de Soutomaior. Están desprezando a todos aqueles que non vos votaron a vos. E tendes que entender dunha vez por todas que a corporación somos todos e todas.
e que representamos a veciños exactamente iguais, independentemente da quen voten. Eu sei que vos se cadra considerades que hai veciños de primeira e veciños de segunda, mas nós, por esas, non imos pasar. Na moción que presentamos, fixádevos que cousa pedíamos, algo tan elemental como que no Concello de Soutomaior se actuase, se movese ficha, para que os nosos veciños e veciñas non teñan que facer esperas de ata 3 horas nos centros de saúde de Arcade e de Soutomaior. Se movese ficha e chegáramos a un acordo entre todas e todos. Fixádevos que cuestión se está pedindo. Que se chegue a un acordo. E o Partido Popular nin sequera se molestou en convocarnos. Pero que non só iso, senón que un acordo que pedía que se resolvese, un acordo plenario, aprobado por unanimidade, que pedía que se resolvesen cuestións tan determinantes para os veciños, como, por exemplo, que non teñan que agarrar 3 horas no centro de saúde, como, por exemplo, que non teñamos un servizo de pediatría que como Guadiana, que aparece e desaparece, que un día o temos, outro día deixamos de telo. Como, por exemplo, que non teñamos que soportar uns cupos sanitarios en Arcade Soutomaior, pero digo nomeadamente no centro de saúde de Arcade, que impidan que se den altas. Esa é a situación, sí, estánse negando altas, sí. E non o digo eu, se queres despois explícoche quen cho dice. Pero sí, estánse negando altas, e hai varios veciños que se o demostran. Entón, ante esa situación, e hai unha moción aprobada por unanimidade, que a actitude deste goberno sexa guardala no caixón e nin sequera molestarse en enviala a aqueles e despois falaremos disto, porque eu creo que é unha actitude que vos califica absolutamente, pero nin sequera molestarse en enviala a aqueles organismos competentes para resolver esta situación, honestamente, califícavos con esa actitude. Vos mesmos vos estades calificando. O desprezo ao pleno, o desprezo aos representantes da veciñanza que estades amosando, califícase por si só. É curioso, verdad? Porque estamos ante un incumprimento das mocións plenarias que non é algo casual. É un incumprimento sistemático. É un incumprimento reiterado, consciente e a sabendas, con dolo. Estades incumprindo a legislación vixente a sabendas. Sí. Polo tanto, nós, honestamente, eu sei que hai aquí algún que pensa que é unha sorte de Luís XIV, que estamos no tempo do absolutismo, e que aquí todas as cuestións pasan única e exclusivamente pola súa persoa, pero temos que dicirvos que non, que vivimos en democracia, cando menos supostamente, e que debedes respetar a democracia. Sei que non se vos dá moi ben, pero de verdade, tendes que facer un esforzo. A democracia é respetar as decisións plenarias. A democracia é respetar as veciñas e veciños, independentemente de a quen voten. Non estades gobernando para vos mesmos. Tendes a responsabilidade legítima, por suposto, de gobernar para todas e para todos. E por iso debedes cumprir os mandatos do pleno. Non hai precedentes, é unha auténtica vergoña. O que estades a facer, o que aconteceu, é unha vergoña. Polo tanto, nós temos que sinalar que esta moción ten o aval da veciñanza de Soutomaior. Ten o aval da veciñanza de Soutomaior porque estamos convencidos de que é un tema que, como a poucos, preocupa as nosas veciñas e veciños. E, ademais, cando menos, aínda que vos estedes manifestando esa situación, ten o aval da maioría do pobo de Soutomaior representado nesta corporación, da maioría social, que está representada nesta marxe desta mesa.
Se vos preferides pasar o rodillo incumprindo a lei, incluso en temas tan sensibles como da sanidade, é problema voso, é ante os veciños e ante quen debedes responder. Mas nós temos que decirlo, parécenos unha vergoña. E como unha vergoña, por iso estamos aquí, aínda que vos teñades especial interese que este pleno pois sexa unha hora, como a todos, por outra banda, intempestiva. Mas o problema real é que mentres o Partido Popular, ese que está absolutamente podre de corrupción, mentres nos almorzamos cada día con tramas gúrteles dese partido para o que vos pedides o voto, mentres nos despertamos cada día con tramas lezos deses partidos para o que vos pedides o voto, temos que ver como as nosas veciñas e veciños teñen que agardar 3 horas no centro de saúde. Como todo o diñeiro que acaba nas contas de Suíza podía estar empregándose en melloras para a nosa veciñanza, pero vemos que vos, cando se trata de defender aos nosos veciños, metedes as resolucións do pleno no caixón. E cando chegan as eleccións, pedides o voto para esa presunta organización criminal que, como dixo un xuiz, non o digo eu, como dixo un xuiz, é o Partido Popular. Polo tanto, nós estamos aquí presentando unha moción en defensa das veciñas e veciños de Soutomaior, en defensa da sanidade pública deste municipio, porque ten carencias importantísimas. E porque ten carencias que, ademais, nos trasladan continua e sistemáticamente as veciñas e veciños de Soutomaior. Porque ten carencias que non son de recibo nos tempos que estamos a ter. É porque hai actitudes que entendemos non podemos seguir a permitir. Temos un grupo de goberno que non respeta os acordos plenarios. Iso parece que é un dato obxectivo. Temos un grupo de goberno e un alcalde que nin sequera contesta as cartas que metemos por rexistro. Fixádevos vos para que? Para chegar a un acordo entre todos en defensa da sanidade pública. Temos un grupo de goberno que, cando chegamos a acordos nos plenos, pois fixádevos vos, para tratar de poñer de solución a cuestións tan evidentes como estas que acabamos de falar, destas esperas, etc., prefiren poñerse de perfil. Esta é a vosa actitude. E como é vosa, sodes vos os que teredes que resolvela coas vosas almofadas. Polo tanto, nós o que pedimos nesta moción, ademais de que cesedes nesa actitude o noso xuizo caciquil e antidemocrática, ademais de que cesedes nesa actitude, solicitamos nesta moción que os portavoces deste Concello nos reunamos co concelleiro para solicitar as medidas que sexan oportunas en defensa da sanidade pública deste Concello. Fixados, Fixados que petición. Que todos xuntos, como representantes de toda a veciñanza, nos xuntemos e cheguemos a acordos. Fixados vos que petición tan extremadamente estrambótica para ter que guardala nun queixón. Fixadevos o que se vos está a pedir. E, por suposto, condenar esta actitude que nos parece absolutamente impresentable. Impresentable. Que haxa un incumprimento sistemático das mocións plenarias. E, se vos parece, despois afondamos un poquinho máis nisto, porque eu creo que vai a dar moitísimo para falar, e que estou absolutamente convencido de que as veciñas e veciños deben saber cal é a actitude que está mosando o grupo de goberno. Ante todo, como su bien decía, esto es una democracia, y como democracia que es, el horario de los plenos es un acuerdo plenario. Entonces se va a respetar como acuerdo plenario. Tú dices que no lo cumplimos y lo solucionamos. Y en cuanto a los horarios, pues igual que hacen en otros ayuntamientos, vosotros repetís hasta la saciedad esto, pues nosotros igual. Falar en gallego. ¿Cómo? Falar en gallego. Yo estoy en pleno derecho de hablar lo que me dé la gana.
eso es democracia, ¿vale? Si no lo entiende, Muy bien, no. pues si me permite continuar, como decía, en otros ayuntamientos como es Pontevedra, pues los plenos se convocan a las 10 de la mañana y creo que ahí también se concilia la vida familiar y laboral, tanto es a las 10 de la mañana como a la 1 de la tarde, es lo mismo. Como aquí venimos a hablar de sanidad y no de traumas Gürtel, pues vamos a enfocar un poco el pleno, diciendo que desde el Partido Popular de Sotomayor estamos de acuerdo en que hay diferentes problemas respecto a la sanidad pública, problemas que afectan de forma directa a nuestros vecinos. Unos problemas que no vienen de ahora, sino que se remontan incluso al año 2008, donde sí, te hace gracia, pero bueno, estamos hablando de sanidad, pues a la sanidad nos remitimos. En el 2008, la Xunta gobernaba el bipartito, BNG y PSOE, y lejos de tener problemas de solvencia o presupuesto suficiente, no supieron o no quisieron solucionar estos problemas. Y donde vosotros sacáis la foto del alcalde Agustín Reguera delante del centro de salud y la criticáis diciendo que no se preocupa por los vecinos de Sotomayor, por la sanidad, en esa fotografía es donde él ponía su primera denuncia. ¿Te hace gracia o no? No, ninguna, perdón, continúa, no te estoy Como tocando. gracia que te está facendo a ti cando intervía Manuel. Vamos a ver, No, ninguna. en esa fotografía anunciaba una denuncia Estoy tomando nota. para pedir facultativos para el centro de salud. Por lo tanto, vamos a ser serios y reportamos las responsabilidades. Ni los malos son tan malos, ni los buenos son tan buenos, ¿vale? Es un serio problema que entonces el gobierno de la Xunta, insisto, BNG, PSOE, no solucionó y por el que nosotros seguimos luchando a día de hoy. A pesar de todo, también quiero recalcar aquí que tanto el Partido Popular como yo estoy bastante orgullosa de la sanidad pública española, muy orgullosa, y crecemos para que no pase como en otros países, ¿vale? Que se están acercando y sabemos lo que está pasando, ¿vale? El PP de Sotomayor seguirá reivindicando hasta la saciedad, vecinos de Sotomayor, hasta la saciedad, mejoras en la sanidad de Sotomayor, ¿vale? Todas las mejoras posibles en la sanidad pública de Sotomayor, pero como siempre por la vía del diálogo, como siempre, como tiene que ser, ¿vale? Y muestra de fruto de estas conversaciones y de que el alcalde sí que lleva trabajando por los vecinos de Sotomayor, que no se duermen los laureles, aquí venimos a hablar de sanidad, no de política, ¿vale? No, el tema de la sanidad no se puede politizar, o por lo menos la sanidad de Sotomayor no se va a politizar aquí. Y muestra de eso es que las conversaciones que tiene o que tuvo Agustín con el gerente y con el consejero se van consiguiendo mejoras en nuestros centros de salud que garantizan más servicios y atención para nuestros vecinos. Si queréis os puedo adelantar, que se consiguió un enfermero más para el centro de salud de Arcade. Antes contábamos con 2 enfermeros en Arcade, uno en Sotomayor y otro compartido. En breves empezará a trabajar otro enfermero más, con lo cual cada facultativo tendrá su propio enfermero, los 3 de Arcade más el de Sotomayor. De todas maneras, os voy a dar un pequeño repaso de lo que no se hubiera conseguido de otra manera si no fuera por las gestiones de Agustín. Por ejemplo, mejoras en el centro de salud. Las mejoras en el centro de salud, no sé si os acordáis, el 21 de septiembre estuvo el consejero de Sanidad en nuestro centro de salud, se reunió con los trabajadores para atender todas las demandas y tomar nota de los distintos arreglos que luego se llegaron a cabo, como vosotros, si pisáis el centro de salud, yo por desgracia sí que lo visito, por desgracia, a lo mejor cada 15 días y hay semanas en las que más. Obras como pueden ser el cambio de la cubierta dental o de la parte, que se pintaron 3 consultas y se pusieron parasoles para disminuir la temperatura en el verano. Lo curioso es que la visita del consejero ocurrió el 21 de septiembre y el BNG de Sotomayor, la primera moción por la sanidad, la puso el 28 de octubre del 16. Curioso que se haya puesto la moción después de la visita del consejero. Eso lo podéis ver, porque está ahí, ¿no? Nosotros trabajamos, ¿vale? No hacemos, insisto, política con la sanidad. Esto ya lo habíamos hecho antes de que vosotros utilizáis la política para poner vuestras mociones y poner a la vecinanza
en dudas sobre la gestión del Partido Popular y del alcalde. Esto todo es obra de las gestiones, como digo, conseguidas con Agustín con el Sergas, en donde queda manifiesta la actitud del alcalde, que lejos de ser de desprecio hacia los vecinos, como vosotros bien decís, pues es de dedicación a los vecinos de Sotomayor. Otra de las cuestiones que vosotros abordáis es la cobertura de las bajas médicas. Según los informes, porque nosotros también hacemos los deberes, os cansáis de decir que el BNG hace los deberes y todo, nosotros también. Y según los informes, las bajas de los médicos se cubren al 100%. La diferencia está en que estas bajas se cubren atendiendo a los acuerdos entre los propios médicos. Por lo tanto, dependiendo del tipo de baja médica, las coberturas son diferentes. Puede haber coberturas por contratación, puede haber coberturas ordinarias o por ampliación. Ahí los distintos horarios que haya de atención de esos facultativos. Nosotros seguiremos peleando por poder solucionar todos estos problemas que, insisto, sabemos que están, pero no dejaremos de trabajar por ellos. En cuanto a las varias horas de espera en el centro de salud, bueno, también comentaros que, y no solo hoy porque me avisaron de que hoy se pidió cita para la doctora y le dieron cita para mañana, y para el doctor y se dio cita para el lunes a las 11 de la mañana. Por lo cual entiendo que haya días puntuales en que las citas se den, pero esto pasa aquí, es verdad. Se pidieron hoy y se dieron para mañana, y se pidieron para otro médico y se dieron para el lunes, porque mañana es viernes. Otras veces que tardan 3 o 4 días, que sí, que es verdad, yo no lo voy a decir, insisto, soy asidua, por desgracia, al centro de salud, ¿vale? Lo de las varias horas de espera tampoco es lo habitual. Las horas de espera en el centro de salud atienden a la mayor parte de las veces a que durante el horario ocurre que llegan bastantes urgencias, van surgiendo a lo largo de la mañana y se van retrasando las de atención de las citas ordinarias. Todo esto, insisto, aunque no es habitual, añadido a la gran profesionalidad de nuestros médicos del centro de salud que anteponen la salud de sus pacientes a sus horarios de trabajo, eso da como resultado que a veces se hagan esperas, largas esperas, como otros centros de salud, no solo en el Sotomayor, en cualquier centro, cualquier persona que sea usuaria de un centro de salud público, le suele ocurrir esto, contando además que tienen salidas domiciliarias. Ellos dan cada consulta y van a tener sus salidas domiciliarias. Muestra de ello es que la mayor parte de las veces los pacientes entran en su hora, porque yo lo digo por propia persona, porque yo tengo ido allí y entrar a mi hora, y tengo ido allí y entrar antes de mi hora, y tengo ido allí y está la consulta vacía. Tengo ido otras veces que haber gente en la sala de espera y esperando, por supuesto. El que me conoce sabe que voy por mí y por otras personas, con lo cual, y tengo la opción de los dos médicos, con lo cual veo las dos opciones. Entonces, hay veces en que no hay esperas, y hay veces en que las esperas, no sé si llegan a ser de 3 horas, yo me informé, a lo mejor cuando fuiste tú quizá coincidiera ese día en que tuvieran las esperas de 3 horas. Lo normal, no sé cuánto es lo normal, ahora 3 horas habitualmente y todos los días, eso ya te digo ahora que es mentira. Eso es mentira. En cuanto a los cupos, yo creo que, si os informasteis también, en este momento el cupo está abierto. ¿Que es fluctuante? No digo que no es fluctuante, pero en este momento sí se puede pedir cita para él, o sea, para que te asignen un médico en el centro de salud alcalde, porque hay uno de los facultativos que tiene lista abierta y con bastante margen. Por lo tanto, vamos a ver, para resumir todo esto, insisto en el que el Partido Popular de Sotomayor, en concreto Agustín, que es el que hace las gestiones con gerencia, con el Sergas, con el consejero, con quien queráis, no dejará, no cesaremos en seguir reivindicando mejoras para el centro de salud, por supuesto. Claro que nos importan los vecinos. La diferencia está en que a nosotros, o al Partido Popular, o a Agustín Reguera, que es la clave de esta moción, porque la moción, como bien dijiste, es para reunirnos todos los portavoces de los equipos de gobierno con el consejero y luego para condenar al señor Agustín Reguera. Aquí nosotros solo condenamos los actos políticos, los actos terroristas. Solo condenamos los actos terroristas, ¿vale? Entonces,
Según todo esto, en el primer punto decís que, vamos a ver, que queréis que los portavoces municipales del Ayuntamiento de Sotomayor se reúnan de forma urgente con el consejero. Tenéis un informe, que es este de aquí, creo que este informe, lo tenéis aquí vosotros, está sellado aquí en mano. Tenéis el informe en donde se dice que el referido acuerdo se envió a la Consellería de Sanidad el 4 de mayo, sí, el 4 de mayo se envió. Y si no se envió antes, fue un error de secretaría. ¿Vale? Honra a la secretaria, que reconozca este fallo, pero es que no pasa nada porque todos somos humanos, todos fallamos, no solo falla el Partido Popular, no solo fallan los administrativos, los secretarios. Eso puede pasar y no por eso condenar a un alcalde de un partido político, ¿vale? Por eso me parece injusto, que en el segundo punto pongáis que se condene a el alcalde. Y ya os lo digo ahora, yo insisto, a mí no me hace gracia ninguna, de verdad, yo no sé si el partido, si el BNG está haciendo ver a los vecinos de Sotomayor cosas que no hay. Los vecinos no hacen falta que nos vean a los ojos en un salón de plenos, eso también os lo quiero decir, nos ven todos los días en la calle, todos los días. Y nadie, Que dende fai un ano máis por ben. Por supuesto que sí, desde hace años más, que había otra gente que a lo mejor no. Pero bueno, eso no tiene nada que ver con lo que decía Manuel, de que decís lo del horario, que decís que fue lo que dé a los ojos al equipo de gobierno del Partido Popular. Pues insisto, nos lo ven todos los días, ¿vale? Entonces, no vamos a condenar la actitud de Agustín de Reguera, lo digo para nosotros, y lo digo a los vecinos y a quien quiera, no la vamos a condenar, porque no hay nada que condenar, porque es mentira, porque es mezquino el decir que el alcalde desprecia a los vecinos de Sotomayor. Es una mentira, es una artimaña política, es una provocación, porque con este punto lo que estáis es provocando, ¿vale? Entonces, este punto no tiene razón de ser, porque en vez de condenarlo lo que estamos es orgullosos. ¿Vale? Y muchos de los vecinos están orgullosísimos de este tipo de gobierno y del alcalde de Sotomayor, de todas las mejoras que se llevan hecho a cabo en el centro de salud, que fueron conseguidas gracias a su gestión, pero que estamos seguros de que conseguiremos seguir mejorando y garantizar todos los servicios sanitarios públicos para Sotomayor. Y para terminar, pues a lo mejor la diferencia estriba en que el BNG de Sotomayor solo se preocupa de sus 1.600 votantes y el Partido Popular de Sotomayor se preocupa de los 7.300 habitantes de Sotomayor, los que votan al PP, los que votan al PSOE, los que votan al BNG e incluso los que no tienen ganas de votar o se abstienen. Perdón. Nada más. Por lo tanto, en esta moción, si queréis que votemos a favor del primer punto que dice que todos los portavoces municipales se reúnan con el consejero, como el acuerdo ya está enviado y la carta del consejero ya se envió, votamos a favor del primer punto. Desde luego, me parece intolerable votar a favor del segundo. No sé cómo funciona el Congreso, pero nosotros no. Entonces, si lo hacemos por separado, bien, si no, votaremos en contra de la moción. Verdad, dando moita gracia que cando Manu fala, e non por salir en defensa de Manu, porque creo que Manu sabe defender o iño totalmente. Dame moita gracia que cando Manu nombra o PP, ti non digas que é política e depois nombres o bipartito. E que me dá unha gracia que vamos, é que é cachondeo. É cachondeo. Se non queres politizar, non politicemos, pero non politicemos en ningún sentido. Non digamos, primeiro, é que non estamos aquí para condenar a Gürtel e despois botemos a bronca ao bipartito. Me parece de risa. Pero bueno. Segundo, eu non sei con que veciños falaches, pero eu levo toda a semana pasada, esta semana, preguntando a veciños, molesteime en preguntar a veciños e sígueme dicindo as deficiencias dos centros, tanto de aquí como de alcalde. Entón, non sei se a xestión que está desfacendo a estar mirando os veciños, porque a mí dime o contrario, a mí dime o contrario. Entón, algo non está desfacendo ben. Porque se a mí me digo unha cousa e se siguen queixando e vos alabades a política que estades facendo, a mí hai algo que non me cuadra. Pero bueno,
No pleno no que se levou a moción que hoxe nos trae aquí, eu xa votei a favor porque dixen que era un tema que nos afectaba a toda a veciñanza, e como a ti, moitos tamén usamos o centro de saúde, eu principalmente o daqui porque vivo aquí. Sigo dicindo que o daqui ten deficiencias, que o daqui é pequeno, que o daqui ten moitas persoas para un solo médico. Xa daquela dixen que o médico me fixo chegar que estaba atendendo a máis de 60 persoas ao día, coa pouca atención que se lle pode dar, e incluso me din que por que non se utiliza a parte que era da protección civil para aumentar o centro de saúde e poder facer, ainda que sea ali, pois un pouco máis grande o centro de saúde xa que este pequeniño. Pero bueno, volvos a dicir, aquí sigue habendo deficiencias. No centro de saúde de Sotomayor, eu falo polo de Sotomayor porque é o que máis coñezo, eu tamén vou prácticamente todas as semanas, e sigue habendo moita xente, eu teño collido citas, o mellor para 2 semanas, unha semana. Por sorte, a día de hoxe funciona bastante ben a aplicación de internet, podese coller cita por internet, que é o máis seguro, pero bueno. Pero sigo dicindo que neste centro de saúde hai deficiencias, e que eu falei cos veciños e non me fan chegar esas maravillosas políticas que vos dicides. E te digo, che, que levo toda a semana pasada esta falando con distintos veciños de Sotomayor e de Arcade. De Sotomayor e de Arcade, e non me fan chegar en ningún momento ai, pois mira, mellorou isto, ai, pois mira, estou encantada con Agustín ou co PP de Sotomayor. Home, pois se ti dis que os veciños están contentos coa vosa xestión, algún deberíamos dicir. Pero a mí teñenme falado de todo, de todo. Eu podo asegurar que a xente coa que eu falo, nin eu mal meto do PP, nin mal meto do Bloque, nin mal meto de nadie. Eu pregunto aos veciños, algunha pregunta foi: que deficiencias encontrades nos centros de saúde? Encontrades que xa baixou a lista da xente que hai? O sea, preguntas xenéricas que non teñen nada que ver co acordo partido, nin dun lado, nin de outro, nin aquí. Polo tanto, eu, dende a miña perspectiva, teño que votar a favor. E aquí non se está condenado a nadie, que creo que non estamos nun tribunal, nin cunha guillotina, ni nada polo estilo. Simplemente estáse dicindo, creo entender, pola moción do BNG, que non se cumpliu unha parte do mandato do pleno e que, polo tanto, pois débese de facer responsable a persoa que o tiña que cumplir. Nada máis. Non estamos na Inquisición con guillotinas ni nada polo estilo. Nada máis. Ben, varias cousas. Aquí a cuestión é que eu lembreime agora, mentre escoitaba falar a Cristina, por aquí lo volver atrás, non? Non sei se te lembras cando tiñamos as praias do país totalmente infectadas de chapapote e pasou o trillo por aquí e dicía que as playas están esplendorosas. Eu agora, escoitando a concelleira de Sanidade, vexan que a concelleira de Sanidade, no canto de defender os veciños de Sotomayor, ven de poñerse do lado do PP e do lado dos Sergas, dicindo que a sanidade pública de Sotomayor é esplendorosa, que aquí é unha auténtica maravilla, que aquí as carencias que hai son cuestións, bueno, están menores, e vemos novamente a un goberno local de Sotomayor antepoñendo os intereses do Partido Popular que os dos veciños de Sotomayor. Xa o dixen antes, vos mesmos vos retratades. Eu, despois, con respecto ao que dicimos dos plenos, eu sei que Cristina se cadra a vos, como Agustín vive en Redondela, como Ramón vive en Pontevedra, se cadra vos interesa máis falar de Redondela ou de Pontevedra, do que pasa nos plenos de Pontevedra ou de Redondela. Pero iso a vos, non somos de Sotomayor, e polo tanto, como somos, vivimos e convivimos aquí, o que nos interesa é o que pasa aquí. A ti se cadra, insisto, pois exemplo de Pontevedra, porque algún destes compañeiros, sendo concelleiro de Sotomayor e cobrando dos veciños de Sotomayor, pois non viven en Sotomayor, legítimamente. Entonces, por iso, pois exemplos de fora, pero insisto, a nos preocupanos o que pasa aquí, en Sotomayor. E por iso vimos aquí a falar do que acontece en Sotomayor e dos incumprimentos que hai no Concello de Sotomayor. Por certo, esa que sacaste o caso, pois exemplos onde hai acordos plenarios para as horas dos plenos. É que a vos é unha palabra que no vosso dicionario borrousevos. Vos a palabra acordo está desaparecida do vosso dicionario. Pero
En esos lugares hubo xuntanzas, reuníronse todos os grupos e todos os portavoces para ver a que hora se podían poñer os plenos. Dime, cando foi a última vez que tivemos unha xuntanza aquí para falar disso? Non sei. Ah, vale, pois entón Pero non sabes. queda claro. Nunca houbo. É que nunca houbo xuntanzas para determinar o horario dos El plenos. horario está puesto por un acuerdo. Claro, un acordo plenario, e precisamente, aí xogou únicamente. un acordo plenario, froito. Pero que está che poñendo un caso no que sí que se chegou a un acordo entre o resto de forzas políticas. Por exemplo, xa que vos enchedes a boca con Pontevedra, Pois estáche dicindo que en Pontevedra sí que se chegou a un acordo entre todas as forzas e por iso estás agora. Digo, Si basicamente, non queres entender, porque non para sei. cando se pon un acordo, cando se pon un exemplo, polo menos investiga ou traballa un pouquiño. Basicamente, para que non quedes en evidencia como acabas de quedar. Yo no creo que- Segundo, a cuestión, unha cuestión que tamén, de verdad, vende o afecto. Pero vouche decir que, de verdade, é unha cuestión que é de comprensión lectora. É de comprensión lectora, de verdade. Se lees o segundo punto, pon que se condena a actitude do alcalde. É unha diferencia, sabes, aquilo de núcleo, modificador, sintaxe, esas cousas que cambian sustancialmente o significado da frase. Nós non estamos condenando de ninguna maneira. Lo mismo, la Persoa, actitud de Agustín para- bueno, non, home, non, que va. Como se queres poñes exemplos, é diferente entre condenar unha actitude e condenar unha persoa, son cosas moi diferentes. Algúns tristemente o confundiron en épocas moi oscuras, mas que afortunadamente non queremos volver a elas. En todo caso, nós, longa vida, a él e a todos vós. Agora, políticamente, isto é unha vergonza. Políticamente, o que estáis a facer. Polo tanto, o segundo punto do que fala é de actitudes políticas. É iso que condenamos, unha actitude política que condenamos legitimamente. Pode gustarche máis ou menos, podes estar a favor ou en contra, pero é condena dunha actitude política. Isto, como dicía Verónica, non é ningún tribunal, ningún xuizo sumarísimo. Simplemente creemos que hai un alcalde e un goberno do Partido Popular que tivo unha actitude da que curiosamente ti non falaches. Ti empezaches aquí a falar, non sei, si do bipartito, si do pleistoceno, si das cuestións que... si das cuestións... Eu de verdade que non te interrumpín, fíjate a túa exposición sin ningún tipo de interrupción. Agradeceríache o mesmo para mí. Perdona. Entón, a cuestión é que vos aquí non falastes absolutamente nada do que nos trae aquí, que é un incumprimento sistemático, de verdade. Sí, está ben que a secretaria cometera, como era, un erro, non se especifica cal, curiosamente, pero eu a ese respecto dúas cousas. Primeiro, artigo 196.3 de Regulamento Orgánico e Funcionamento das Entidades Locais, do ROF, para que saibamos de que estamos a falar. No prazo de 6 días posteriores a adoptar os actos e acordos que se remitirán ao delegado de goberno, no seu caso a Administración Autonómica, o extracto comprensivo das resolucións e acordos dos órganos de goberno municipais. 6 días. Vos estás dicindo que se mandou o 4 de maio. Non sei, seguramente estivestes 6 meses de despiste. Bueno, pasa ya calquera. Menos os veciños que estaban agardando. Mas a que a secretaria pudese cometerse, era o mesmo día, non vou a negar, un erro puntual. Pero 6 meses de despiste, moito despiste, Digo porque algo que rabo te pasa ou algo así, teríades que tomar para que vos acorde. Despois, hai unha cuestión que a mí me parece fundamental deste propio artigo 196.3, que di o seguinte: o alcalde ou presidente da corporación é de forma inmediata, quer decir, despois, a secretaria da corporación serán os responsables do cumplimento deste deber. Non o digo eu, dice o Regulamento Orgánico de Funcionamento dos Centros, das entidades locais. Polo tanto, esa secretaria admite o seu erro, pero é unha actitude cobarde a vosa, cobarde, porque legalmente, segundo a legislación vixente, o primeiro responsable de que se cumplan os acordos plenarios, o primeiro responsable é o alcalde, e non o digo eu, repito, para que os veciñas e veciñas o poidan ver, artigo 196.3 do ROF.
o alcalde ou presidente da corporación e de forma inmediata a secretaria serán os responsables de que se cumplan os acordes plenarios. Claro que vos, se cadra, o alcalde esqueceulle, descargamos a responsabilidade unha vez máis, os traballadores, si a secretaria admite un erro que pudera ter, pues vaya, eso sí, totalmente de acordo, que honra as persoas que cometemos erros. Agora, quen tería que estar pedindo perdón por ese erro é o alcalde, porque antes que a secretaria, o responsable de que se cumplan os acordos plenarios é o alcalde. O que pasa, que tristemente, nin sequera ten o valor diso, de refuxiarse unha vez máis detrás do seu valor políticamente, de refuxiarse unha vez máis detrás dos funcionarios e detrás dos traballadores. Polo tanto, as cousas son como son. Aquí vimos falar dunha moción que foi incumprida. Non estamos falando da situación da sanidade pública, que hai, por suposto, hai debate. É un debate interesante que debemos dar. Seguramente ti ves que está esplendorosa e nos atopamos moitísimas diferencias. Seguramente ti cando vas, pois tes... Seguramente ti cando vas, pasas inmediatamente, seguramente temos, non sei, pois alineanse os astros cando van o resto dos veciños e teñen que facer esperas de moito tempo, e por iso se queixan, e por iso protestan. Claro que a vos, se cadra, vos tenéis perdón da objetividade, a vos dicemos a verdade, e a nos míntenos os veciños, verdad? Veciños que coñecedes vos, que veñen a vivir para aquí, e que se quixeron dar de alta recentemente con nomes e apelidos. E se queres... Sí, con nomes e apelidos, que se quixeron dar de alta e non nos deixaron dar de alta no centro de saúde de Arcade. Con nomes e apelidos, non? Se queres traslado despois, son casos lóxicamente nun pleno non vou traer aquí os nomes desas persoas, pero podemos trasladalos. Estou seguro que algún deles vai nos dar a súa autorización, estou seguro. Entonces, vades onda eses veciños e lle decides que son os mentireiros, vale? Vades onda eses veciños e lle chamades mentireiros por querer ir darse de alta no centro de saúde de Arcade. E o que estamos falando é do cumprimento da legislación vixente. É que non cumprides a lei. Que estades obrigados a enviar as mocións e de actuar en defensa dos vosos veciños e as metedes nun caixón. Se iso que estades facendo. Se na propia moción que ti mesma acabas de decir é que de verdade, é que a veces é que nin sequera vos preocupades en cuidar un poquinho, nin as formas. Acabasme de decir que se foi enviada. É que se les a moción primeira que estaba aprobada, que tiña que ser enviada, leoche outra vez. Exixir ao Sergas a inmediata incorporación dun novo médico para o Concello de Soutomaior a través, entre outras medidas, dunha carta ao Conselleiro de Sanidade asinada por todos os membros da corporación. Onde nos destes asinar esa carta que xa sei que enviaste? Onde non la destes asinar? Non la destes. Estades recoñecendo outra vez que estades incumprindo e que acabas de dicilo ti mesma. Dicindo que enviastes unha carta que tiña que estar asinada por todos os membros da corporación e non está asinada, e ti dices que sí que cumprides a lei. Pero se te estás delatando. E aquí, polo que estamos, é por un incumprimento, insisto, sistemático, reiterado e a sabendas. Sabedes que incumprides a lei non executando os mandatos do pleno. E aínda así, non os executades. Ti, concelleira de Benestar Social, temos unha moción, por exemplo, contra o feminicidio, que non se enviou, que non se executou. É terrible que ante un caso dese tipo, por exemplo, non cumprades co mandato do pleno. Tempo haberá para falar disto. Que tempo haberá para falar destas cousas. Pero é terrible, exactamente igual que onte convocas unha mesa na que se exclúe directamente os grupos de oposición, se exclúen en algo no que, o noso xuizo, creo, se debería sumar e que debería estar por riba de calquera discrepancia política. Creo que debería ser así. E
E entristéceme, de verdade, que dentro do PP empreguedes cuestións dese tipo como arma política. Porque, vouche dicir unha cousa, Cristina. Voulle dicir unha cousa, señores do goberno local, señoras. Personal ou como Non, home, personal non teño nada que decir. Eu veño aquí precisamente polo que che dicía, a efectos, a falar de política. Eu sei que vos non, cando falades de politizar, é que a mí me parece, de verdade, eses argumentos me parecen fascinantes. É que eu veño aquí a facer política, como non vou politizar? Vos se cadra vindes a facer negocio, ou a ter unha nómina, ou outras cousas, non o sei. Iso vos teredes que resolvelo. Nós non, Nos vimos a facer política, porque creemos que a política é algo dignísimo. É algo dignísimo. Tristemente, nun partido como que militades vos, que está absolutamente podre de corrupción, é lóxico que de nos tedes... Sí, podre de corrupción, ata arriba, podre, ata botar por fora. Votando por fora neste estado e no de Suiza. É un partido podre de corrupción. E non o digo eu, díceno algúns xuíces. Polo tanto, nós aquí vimos facer política. E a facer política, además, porque entendemos que a política é unha maneira para mellorar as condicións de vida da veciñanza. E intentámoslo facer, pois, bueno, pois como consideramos que é mellor para os veciños e como consideramos que tratamos de mellorar as condicións de vida da veciñanza. Claro, cando todo ese traballo que se fai en defensa dos veciños, feito a instancia dos veciños, chegas aquí ao pleno, se aproba e se garda nun caixón, é que non se executan os mandatos dese pleno. De verdade. É que é diso que hai que falar. Diso que hai que falar. Tanto, eu creo que seguramente puximos esas cousas. Pero aquí o dixemos, Aquí o dixemos. O que dice o regulamento, de quen son as responsabilidades, e de cal é o tema central polo que estamos aquí. Se o grupo de goberno cumprise un acordo plenario, non estaríamos aquí falando disto. Estaríamos reuníndonos con que teñamos que reunirnos para resolver os problemas das nosas veciñas e veciños. Que é o que os veciños esperan de nós. É o que os veciños esperan de nós. Claro que, falando de politizar, pois claro, un acórdase do ano 2008, que ti mesmo troueches, é verdade, non quería irme tan atrás, pero xa que ti o sacas, hai que decirlo, dun alcalde cun servicio de pediatría convertido en el reportero máis dicharachero de varios sésamos, entrando polo centro de saúde, cámara en mano, a sacar fotografías porque había unha falta de 8 días dun pediatra. Daquí. Claro que esta vez empezaron a faltar os pediatras 15 días. E o alcalde, hasta que fixemos a nosa primeira notificación, hasta que sacamos isto, non fixo nunha chamada. Non a fixo. Fixo despois, a chamada ese mesmo día que se fixo. Claro que o que estamos traendo aquí son acordos, fixadevos vos. Non é nin sequera unha cuestión do BNG. Son cuestións que nos traslada a veciñanza. Pero, sobre todo, é un acordo que falades vos no 2016. Pero se non isto está aquí metido, non temos o papel limpio. Témolo aí en base a un acordo da Xunta de Persoal Sanitario, que é o organismo colexiado no que están representados os médicos da provincia de Pontevedra. Foron eles, non fomos nós, os que pediron un novo médico para Soutomaior. Nos canalizamos iso políticamente, moito antes de que vos acordase nada diso. Foi a Xunta de Persoal Sanitaria, o 11 de novembro de 2015, se non recordo mal. Minten os médicos, son os mentirosos, tamén. Porque cando os médicos están dicindo que fai falta un médico novo para Soutomaior, que temos os cupos, e así o representan nun órgano colexiado da administración, órgano que representa os médicos, pois xa me diredes. Pero bueno, aquí semella, como decía Trillo, las playas están esplendorosas. A sanidade pública non ten problema, facémolo todo ben, incumprimos os mandatos dos veciños, pero, vaya, semella que aquí o que se trate de facer un xuizo sumarísimo, e así seguimos. Un incumprimento que non é unha moción, é sistemático, é consciente. É a actitude coa que vos tratades o grupo de oposición, sementando odio, sí, e creándolle problemas persoais a aquelas persoas
que vos levan a contraria e que simplemente cometen o delito de fixadevos vos discrepar con vos é algo que de verdade teredes que resolver vos, pero de verdade que con nós non podedes contar para iso. Ya a título personal, que tomáramos esto un poquito más en serio, porque los descalificativos y tomarse esto y utilizar términos de cachondeo, como decir que un reportero, no es de charachero, de varios esas, pero que estamos en un pleno, no estamos en la calle, ¿vale? Entonces las bromas o los términos fuera de lugar, fuera de aquí. A título personal, a mí desde luego me molestan, ¿vale? Y después tengo que pedir disculpas por mi ignorancia, porque claro, efectivamente esta moción no viene a tratar el tema de las sanidades o mayor, viene a tratar el incumplimiento de los acuerdos penales. Por lo tanto, no sé si Agustín quiere decir algo, si no, vamos a votar la moción. Que sempre se nos queira dar leccións do que non somos, pois chega un momento que cansa tamén, non? Quer dizer, que un faga as súas interpretacións do que non somos, parece moi ben, cada un está libre de facer as interpretacións que queira, pero de que desde que un faga interpretacións o que é a realidade, pois creo que é ben distinta. Parece moi ben que fales por ti, que faledes por vos, ora, que faledes por nós, ou que digades o que facemos nós, sin saber o que facemos, pois creo que non. Quer dizer, non podes dicir que eu non fixen nada cando ti non sabes se eu fixen nada ou non. Quer dizer, non fixeche nada, como? Claro, é moi fácil dicir que ti non faz nada, claro. É moi fácil, por qué? Non faz nada. Entón, pues, claro, eso descalificando, dicindo que non hai democracia e que non hai... Eso queda moi ben nas cámaras, dá moitos titulares, e eso estamos afeitos xa. Pero todo isto é bastante máis serio. Creo que este grupo de goberno se leva traballado moito neste tema, que é a sanidade, que é o que nos trouxo aquí, o mantra de sempre, de a sanidade, que privatiza a sanidade, todas as cousas. Estamos afeitos, xa estamos moi afeitos a todo eso. E con respecto á moción, non metemos as mocións nos caixóns porque, entre outras cousas, non facemos tareas administrativas, que non é a nosa misión. E, polo tanto, as tareas administrativas fainas que nas fai, e fainas, por certo, moi ben. Fainas moi ben. Que o pleno do 24 de novembro haya pasado un percance? Vale. Estamos de acordo? Hubo un percance no pleno do 24 de novembro, non só nesa moción, hubo un percance no pleno do 24 de novembro, non só na mención da sanidade. Por lo tanto, vale? Se eu asumo a miña responsabilidade, como alcalde que sou, pero hubo un problema. E como problema se trata, e se trata de arranxar. Creo que... E en eso estamos. É dicir, que non é, porque fixades a propósito, é que son xuicios de valor, que cada un fai os xuicios de valor, por suposto, estamos nunha democracia que eu quere, pero que eu nego absolutamente, ademais, que nego absolutamente. Aquí non se mete nada no caixón, ninguna moción se mete no caixón. É dicir, as mocións que teñen que se envíen, se envían. As que non poñen que se envíen, pois se instan. Por lo tanto, coa excepción do pleno do 24 de novembro, que efectivamente hubo un problema. Pero bueno, oye, aí estamos. E o que haya que solucionar, se soluciona. E o que haya que solucionar, se soluciona. Nós, sigo dicindo, somos humanos e somos persoas. Hai outros, bueno, que son, que nunca erran, que sempre están por encima del bien e del mal, que todos fallan menos yo, e todo eso está moi ben. Nos, ahora, eso del odio hacia los vecinos, el odio hacia los que non votan ao PP, no, eso o meu despacho está aberto constantemente, non hai que pedir vez para vir a falar comigo. Aí se recibe a todo o mundo, sea de derecha, de izquierda, de centro, de arriba, de abajo, pero a nadie se desprecia neste concello, a nadie. E que sea o primeiro que diga que non o recibín. O primeiro, sin pedir cita, por cierto, vindo aí, pum, pode pasar, para dentro. O que non ven, pero o que ven, se recibe como hai que recibir os demais, como vecinos que son deste povo. Por lo tanto, bueno,
eses mantras de repetimos mil cosas que ao final queda, está ben, pero esa non é ni a nosa actitud, non foi hasta ahora, está claro que non foi hasta ahora, senón, por suposto, os veciños do Sotomiro creo que non son, vamos, serán por lo menos normales e votan a quen queren en cada momento, supoño, e, de momento, pois, oye, votaron o que votaron. Entonces, pois, e nos deron un mandato e aí estamos. Por lo tanto, eu creo que hai que ter un mínimo respeto a todo o mundo, porque aquí votan igual os dun lado, cos do outro, cos do centro. Hai que ter un mínimo respeto aos que votan a quen votan. Nós temos que fazer logo. E non quero xa, porque estamos... Ben, unha cuestión que ao final non se fala do que vamos falar. Non hai un incumprimento, Agustín, dunha única moción. Cando decimos que hai un incumprimento sistemático, reiterado e consciente, é porque hai un incumprimento sistemático, reiterado e consciente. E se queres, agora se chega a documentación, explícoche por que hai un incumprimento. Vale. Entón, do pleno do día 24, será posible que falaches e ninguén te interrumpiu. Sí, non, pero De digo verdad, que te do pos pleno do día nervioso. non Que te pos nervioso e non deixas falar a xente, por favor. Pero que ninguén te interrumpiu. Pero bueno, pero que eu non interrumpa, Agustín. Nós decimos, pois a ver se te aplicas o conto. Vai que fíxate que Cristina fixe un chamamento de educación, eu creo que ten razón, e debes aplicar. Polo tanto, na cuestión do respeto, estamos totalmente de acordo. Totalmente de acordo, verdad? Pois cando hai unhas cuestións de ironías, non sei se hai cuestións, creo que a ironía entra absolutamente dentro do debate político, así debe ser. É unha ferramenta dialéctica de outra calquera. A non ser que a única intención se facer aos ofendidos, bueno, tamén entra dentro do debate dialéctico. En todo caso, a cuestión é que, cando se falamos de respeto, é que non se trata de cuestión persoal. E aquí non estamos falando do que nos trae aquí, que é dese incumprimento. E insisto, non é responsabilidade exclusiva da secretaria, ainda que ela xa asuma a súa parte de culpa. É que os acabamos de decir, que sacándovos un artigo do ROF, que a responsabilidade primeira do alcalde, bueno, pois seguimos así con unha atitude que non son os xuízo, teño que decirlo, a min políticamente pareceme cobarde. E como me parece de cobardía política, pois teño que dicilo. Entón, se queres falar de feitos, porque claro, despois decimos que se non somos mellores que ninguén, ni moito menos. Ni moito menos. Temos unha visión do mundo, temos unha visión das cousas e tratamos de defendela, nada máis. Isto non nos fai nin mellores, nin peores. Pero se queres falamos de feitos obxectivos. Falamos de feitos obxectivos e de quen é cada quen. Mira, e por falar de feitos obxectivos, falar actuación do BNG, porque claro, dicían os clásicos, verdad, que as palabras levas o vento, e ao final, as persoas creo que é importante como actúan, non o que dicen, decir, iso fai no calquera, o que quedan son os feitos. Feitos do BNG con respecto á sanidade pública, emenda os orzamentos da Xunta. Na emenda os orzamentos da Xunta que presentou o BNG, a instancia do BNG de Soutomaior, contemplábanse as melloras no centro de saúde de Arcade, contemplábase a necesidade dun novo médico. O Partido Popular votou en contra. Carta ao alcalde solicitando un acordo e unha xuntanza co conselleiro de Sanidade, presentada polo BNG en data do 22 de abril deste mesmo ano. O alcalde non contesta. Pero se ni sequera contestas aos grupos de oposición nas cartas arregladas e ti falas de respeto. Cando nin sequera respondes ás cartas que se metemos por rexistro. E vendes a falar de respeto. Por favor. Moción aprobada por este pleno, por unanimidade. O Partido Popular non executa. Onte, no Parlamento Galego, a plataforma Só Sanidade Pública, que supoño que para vos será, non sei, tremendo, saben moi ben o que. A plataforma Só Sanidade Pública, a plataforma integrada por médicos, pacientes, por persoas que defenden a sanidade pública, tiveron onte a defensa dunha ILP no Parlamento, na que nomearon expresamente o caso de Soutomaior, pero están mentindo tamén eles. Minten os médicos, minten os veciños, minten a plataforma Só Sanidade Pública, e sodes vos os que decides a verdade.
Está mentindo todo o mundo menos vos. Porque o PP onte votou en contra tamén desa iniciativa, na que se mencionou, insisto, expresamente o caso de Sotomayor. Polo tanto, mirade, eu creo que aquí as cuestións teñen que ver cos feitos. E aquí hai un feito obxectivo, que é un incumprimento da legislación, que non se está dando só neste pleno. Falaremos, cando haxa que falar, de outros incumprimentos sistemáticos e constantes que está vendo. Se non tratase dunha actitude do grupo de goberno de desprezo á oposición. E por que hai desprezo á oposición? Porque decimos nós, porque son palabras? Non. Explícoche por qué. Porque, por exemplo, a oposición ten dereito a ter un local no concello no que recibir os veciños, como facedes vos, e a pesar de que se nos dice un día que sí, despois non se nos dá, e a pesar de que está por lei, non demos dereito a ese local. Por que hai unha falta de respeto á oposición? Porque se convocan os plenos pasando o rolo, dando absolutamente igual cales sean as circunstancias persoais dos grupos de oposición, e nin sequera vos molestades en chamarnos a unha reunión para tentar, non digo conseguir, tentar de chegar a un acordo. Iso é respeto. Pois isto son os feitos. Eu falo de feitos. A palabrería xa sei. O cinismo, pois políticamente, cada quen que utilice como queira. Iso, insisto, é cousa que se resolve cada quen coas súas almohadas. Pero aquí hai cuestións que están aí, que son obxectivas. Cando hai mocións aprobadas polos plenos e non se executan e non se cumplen, é unha falta de respeto ao traballo dos representantes dos veciños e os propios veciños, que en moitos casos son mocións demandadas polos propios veciños. E vendes vos a falar de respeto. Aquí como o poema de Becker, aquí poesía eres tú, de verdade. De verdade. É que é unha cousa tremenda. Polo tanto, nós temos que decirvos que insistimos unha vez máis. Nós, cando queirades cesar nesa actitude, cando queirades abandonar o desprezo sistemático a todo aquel que non sexades vos mesmos, políticamente, por suposto, cando queirades abandonar o cinismo e poñervos a traballar todos xuntos pola veciñanza, aquí queda esta man tendida. Nós estamos dispostos a traballar con quen sexa polo ben da veciñanza, e os feitos nos remitimos. Os feitos nos remitimos. Agora, se a resposta que recibimos é a que nos vindes de dar, negando a evidencia, dicindo que os veciños minten, dicindo que os médicos non están tendo razón, dicindo... Vamos a ver, eu acabo de preguntar se é certo ou non é certo que hai veciños que se xeron dar de alta no centro de Arcade e non se poden dar de alta. É mentira isto, Cristina? É mentira isto? Que hai veciños que se queren dar de alta no centro de Arcade e non se poden dar de alta? Porque hai veciños con nomes e apelidos. É retórica. Hai veciños con nomes e apelidos. Entón, por favor. Entón, por favor. Bueno, pois sí, pois ocupa esta vez que estes veciños desde logo non puderon darse de alta. Aquí tes un exemplo, valeche? Valeche un exemplo? Valeche este exemplo de persoa que se quixo dar de alta no centro de saúde? Eu ainda preguntei, a principios de semana preguntei, por 24ª vez en 2 anos, se me podía dar de alta baixo en Arcade e non. Pues yo la información que tengo o mellor ose. No, la semana pasada. Pois, la médica bueno, pois mira, pois un margen de X pacientes. Bueno, pois mira, aquí tes un exemplo. Entonces, o que vos pedimos... Pero mira... No, pacientes no. Bueno, en todo caso, en todo caso, aquí hai un exemplo, e non é este, hai moitos outros que ademais que hai moitos outros, pois entonces teño que exixirche como concelleira delegada de Sanidade que te informes e que manexes información veraz, porque está claro que non a estades manexando. En todo caso, nós, polo tanto, propoñemos que o goberno cese na súa actitude e propoñemos estar a todos os acordos que sean necesarios. Insistimos, aquí ninguén está condenando a persoa de ninguén. Todo respeto persoal a todo mundo. Agora, a actitude política que tivestes como grupo de goberno e que tivo alcalde é absolutamente censurable e indigna e impropia dunha institución democrática.
E, polo tanto, como iso é algo obxectivo, que está, ademais, que calquera veciño pode consultar nos registros de saída do Concello, nesta e noutras moitas mocións, nas que falemos, aseguro-vos que non podemos tolerar. Polo tanto, insisto, cando queirades cesar nesa actitude, aquí queda esta man tendida. Mentras queirades seguir nesa actitude de pasar o rolo e negar os dereitos dos representantes dos veciños, sinto, pero non os podemos. É outra cousa, é dicir, desprecio pola cuestión ninguna. Quixera eu que os meus compañeiros de partido tuveran nos seus concellos a oportunidade que ten de expresarse o BNG do mellor aquí. É dicir, que non tienen tempo, que falan o que queren, que falan o que lle dá gana, pero non vos preocupedes, faremos un reglamento como o que hai onde goberna o Bloque Nacionalista Galego. Faremos un reglamento para que vexades a diferencia, podemos ter durante un tempo para que vexades a diferencia que hai neste pleno, dun fala o que quere, o que lle dá gana, exprésase como quere, lóxicamente, país é o pleno, pero o máis importante, co tempo que quere. Iso non pasa, pois, que eu sepa, ningún dos meus compañeros do Partido Popular o poden facer onde goberna, non sei se en algún, na maioría, non sei se, porque seguramente sempre hai algún que pase como aquí, por suposto, pero na maioría, ni siquiera na Diputación, poden expresarse libremente o tempo que queren, libremente sempre, pero o tempo que queren como fan neste Concello. Por lo tanto, é interesante que... É interesante, non? É interesante, sí, por suposto, os regulamentos cando mirades, ademais nos agardo que os traballedes un pouquiño máis dos que nos tedes acostumado, porque evidentemente, que non cometas as chapuzas que cometes, por exemplo, con algúns outros. En todo caso, se o feito de presentar unha moción en defensa da sanidade pública implica unha ameaza deste alcalde dicindo que vai limitar os plenos, implica unha ameaza do alcalde, pero, o decir, está a decir que se vai limitar os tempos, entonces implica iso, pero en todo caso, se polo mero feito de presentar unha moción en defensa da sanidade pública, pois temos que ter este balance, simplemente por retratades. É que vos retratades. Non, mira, a moción, mira, a cuestión da expresión, vou dicir unha cousa, é que só faltaría. Non, iso falo ti, Agustín. Pero en sí, pero que se entramos en debates circulares non ten ningún sentido. Pero que as cuestións non se trata tanto de que unha vez cada 2 meses teñamos un pleno. Non se trata que os plenos, fíxate ti, que grandes demócratas, os poñades nun horario só consensuado por vos mesmos. Señor, porque digo que está ben que vexamos todo, non? E despois estaría ben tamén que cando se fan os acordos dos plenos para, digamos, para ter tempo para falar, que se executen os debates. Xa, claro, pero despois non facemos. Se chegamos aquí, deixamos falar, pero despois non executamos. E despois non cumplimos. Entón, polo tanto, a proba témola de que fixádevos que para este debate o alcalde do Partido Popular de Reguera deu media hora. Estableceu un debate de media hora porque a unha, sí, empeza o pleno ordinario. Empeza o pleno ordinario, claro, moi ben. Entón, o que pasa é que, claro, por que non convocases outro día diferente ao pleno ordinario? Porque igual algúns agora temos problemas para conciliar polas demoras que vai haber no inicio do pleno ordinario. É que eu creo que un alcalde debe ser moito máis responsable. Iso pasa por non haber tempo. Iso pasa porque o grupo de goberno non executa as mocións. Se executasen as mocións non estaríamos aquí. Ese é o problema, claro. Porque como este é un debate aberto... Claro que sí, é un debate aberto no que o grupo de goberno non executa as mocións. Como é un debate aberto, pois se alargan máis do que? Do que normalmente se alarga. Do que normalmente se alarga. O sea, para ti, o tempo que ti... En calquer pleno, o tempo para defender a sanidade pública son 30 minutos. Se falamos máis falando de outra cousa que defender... Exacto. De feito, a intervención da concelleira delegada non se cinguiu en ningún momento a moción. E, lóxicamente... Pois o mellor temos que seguirnos máis o que... Exacto. Entón, cando temos pedimosvos encarecidamente o grupo de goberno que cumprades as mocións, basicamente porque estades incumprindo a lei.
é algo de verdade moi feo que os grupos de goberno, incumpre a legislación vixente. Tratamos de non incumplir nada. Xa. Imos votar. Queremos votar por separado ou conjuntamente, como queirades? Non, conxuntamente. Conjuntamente, conjuntamente, hai que dicir que nós estamos a favor da sanidade pública, que efectivamente os cupos dos médicos deste concello pois son elevados e que nós estamos por mellorar a sanidade pública deste concello, pero que nós, como comprenderedes, non vamos a aceptar o segundo punto, que sería que é porque votamos en contra. Se o dividíramos, se votáramos separadamente, votaríamos a favor do primeiro punto. Votaríamos a favor do primeiro punto, que dice unha reunión con o conselleiro. Eso non teríamos ningún problema. O que está claro é que este equipo non vai condenar a actitude de ninguén, porque creemos que están facendo as cousas como hai. Votamos entón a favor da moción. Nós vamos justificar o voto tamén. Lóxicamente, nós votamos a favor desta moción porque, unha vez máis, queda claro que o valor que se lle poida dar ao voto dunha moción neste concello é nulo. É nulo. Aquí votanse mocións a favor por segunda, por terceira vez, e o grupo de goberno non as executa. Por lo tanto, esa actitude que eles queren ocultar, esa actitude que nós queremos condenar. E, por suposto, sigue en pé a oferta para termos a reunión co conselleiro. Está metida por escrito nunha carta na que cando teñas a ben, unha carta de portavoz a portavoz, cando queiras falamos desa carta. Pois cando teñas a ben, contestas, non? Cumples o acordo plenario anterior, contestas esa carta, e se parece ben, pon a data e imos juntarnos ao concelleiro. O noso voto vai ser lógicamente favorable. Xa se enviou a... Entón está recoñecendo que incumpliches. O que? Que incumpliches a moción, se xa enviaste. Entre outras medidas, unha carta asinada por todos os membros. Non la destes asinar. Pero non la destes asinar. Non la destes asinar. Que? É que non lestes a moción, se queres. Sí. É que saberíades que pon asinada por todos os membros. Vamos a votar a moción. Aí está, a favor da moción. Rodillo, veña. A democracia, chico, Rodillo non, a democracia. A democracia é 1980-1920. Son as 17 e temos o mandato, Claro, sí, 1980 veciños, Si vos queres cambiar 1920. a democracia como No, pasa con para países, nada, pero de momento a para democracia nada. Nós non cambiamos nada. No. Votamos en conxunto, votamos a favor. Ahora sí. Entonces, claro, aínda que a lei electoral permita unha maioría absoluta. Aínda non é que aínda, é que é así. Sí, aínda que a lei electoral permita unha maioría absoluta, temos que deixar claro que a maioría do pobo de Soutomaior representado nesta corporación está a favor desta moción. Aplícate o conto. Aplíquense o conto. E vamos a... Sí. Facemos 2 minutos de receso para si alguén necesita...